Que me pasa? Que me queimaron o palleiro, xa o que me pasa. Non ardeu todo, gracias a Deus. Os veciños axudaron a apagar o lume. As vigas resistiron e só ardeu o trigo e a palla. E as patacas, e as berzas, e as pitas, e todo o canto ali había. Que lle digo, meu tenente, que isto só fai o principio. Está sendo un pouco alarmista. Non lle son, non. En Santa Comba houbo mortos, en Cariño tamén. E aquí empezamos con incendio. E sabe Deus que o que imos acabar. Otilia, tes de prazo ata mañá. Se non podes pagarme con cartos, págame en especie, como fan outros. Ou eso, ou o desaloxo. Mire, don Tomás, eu xa lle paguei o foro en especies. Hai que facer algo, Otilia. Eses cativos non van comer carozas. Xa yo dixen. Se non mantemos as cousas no seu sitio, calquer día vénsenos enriba unha revolta de medo. Se non fose porque teño 2 cativos, as cousas xean ser de outra maneira. As cousas sempre foron e sempre serán así. Non serán, non. Deus non va a permitir que sexamos sempre escravos. Algún día, alguén lle vai poñer fin a iso de ser señor de homes e terras, Pombo. Escoite ben o que lle digo. E eso foi todo. Todo? E como non mo contaches antes? Non sei, non me pareceu oportuno. Ben, eu agora marcho para o cuartel. Ves? Non. Prefiro esperar un pouco. Se cadra hai algo que estea dentro da legalidade... Caramba, co seguro que estabas aí un anaco. Matilde, non me amoles. Vémonos no cuartel. Está o tempo revolto. Está. Pareces preocupado. Teño motivos. Palmira, póñame co cuartel, fago favor. Pero que pasou? Tomás está detido no cuartel. E que foi o que fixo o señor cura? Ter un irmán cheo de soberbia. Deso andades sobrados os Veiga, bofé. Que, vasmo contar? Pois sí. Ainda teño unha hora e se non lle conto, rebento. Pois veña, adiante. Verá, don Dionisio. Hai uns días Pombo empezou a cobrarlle o foro aos labregos. E non foi un bo ano para moitos. Así que houbo quen tivo que pasar o apuro de pedirlle un aprazamento. Que che aprazo pago, dis? É que aínda non me chegou o xiro do meu Evaristo. Non me contes os teus problemas, Otilia, que eu non che conto os meus. Pero é que acabo de pagar os trabucos e non me queda patacón. Non me veñas agora con esas. E que lle vou facer eu se a terra non deu este ano? Teño chego a culpa. Deme uns días, señor Pombo. Seguro que o meu home manda os cartos. Cantos días che dou? Se che dou días a ti, teño que darlle os aos demais. Que negocio faría? Non, Otilia, tes de prazo ata mañá. Se non podes pagarme con cartos, págame en especie, como fan outros. Ou eso, ou o desaloxo. Señor Pombo, teño 2 pícaros e non teño onde ir. Non me queda máis que o millo e as pitas e as patacas. Ves? Se lle pago o foro en especie, quedo sen nada que botarlle o pote. Non sexa avarento. Avarento? E son avarento eu por reclamar o que é meu. E non me pode dar uns días máis? Só o tempo de que... Mira, Otilia, os prazos están para cumprirse. É o xusto. Señor Pombo, teña caridade. Se queres caridade, vai á porta da igrexa. Eu sou un home de negocios e non podo facer distingos entre os meus aforados. Até aí podemos chegar.
esta Otilia non é a que casou con Evaristo, o que emigrou a Cuba? Pois mira que é casualidade, porque precisamente Xa ve. hoxe... O caso é que Otilia non sabía a esa altura que tampouco ia poder contar co home para que lle enviase os cartos. Pola virxe das angustias. Non lle pasaría nada ao meu home. Conta algo, Moisés. Non. É que lle había pasar, Otilia. Quen sabe? Co mar de por medio pode pasar calquera cousa. Sen que un o saiba. Hai doucha razón. Como aínda non me xirou os cartos para pagar o foro, e o ano pasado por estas datas xa mos tiña enviado. E iso que acababa de chegar a Cuba, como a quen di. Esqueceríalle. Pero é que eu non podo agardar máis. E logo? Deberíalo saber, muller. Teu pai xa comezou a cobrar os foros de pombo. Ah, sí, é certo. Eu non teño patacón. Facíame moita falta que me asistise o meu Evaristo. E non habería outra maneira. Eu non podo máis. Se soubeses canta mágoa me dá ter o home fora e os cativos botano tanto de menos, síntome tan soa. Ás veces é mellor soa que mal acompañada. Xa, señor Indalecio. Pero o Evaristo érame de moita axuda na casa. Se polo menos puidese vender os montes. Pero como deixas que marche para América sen que che firme un poder? Quen pensa nesas cousas? Pois hai que pensar, Otilia. As mulleres casadas non teñen ningún dereito. Agora xa foi. Non hai que facerlle. O caso é que me mande os cartos para pagar o foro. Seguro que non che dixo Moisés nada del. Non, nadiña. Tide, tesme que lle escribir unha carta. Ben, se eso é o que queres, pero agora non podo, teño que ir traballar, pasa despois. Si, xa. Eu tamén teño os cativos sós. Deus cho pague. Non é nada, e non te preocupes. Xa verás como todo se andou. Pois se o único no que confía Moisés é en Evaristo Sousa, imos apañados. Busqué un socio por aquí, pero los de Ceroella dicen que no están para investimentos. Con quien tengo más confianza es con Evaristo Sousa. Pero con él no se puede contar desde que está con su mulata. Gastó todos los cuartos en ponerle la casa a la muchacha. Y Otilia y os fillos pasando fame. Cada quen sabe de sí. Xa. Y dice que no tiene pensado volver nunca más a Celavella. Y que ya pasó todo el frío y el hambre que le tocaba pasar en la vida. Era pouco matalo. Tilde. E Otilia e os fillos non pasan fame. Non pasan frío. E non me diga que non é cousa nosa, que xa o sei. Ti caladiña como a un peto. Mi padre tiña que falar con Pombo. Quere botala. Ela está esperando polos cartos de Evaristo. Vostede entende. Xa sei o que lle pasa. Que toca cobrar os foros. E sempre que lle toca cobrar os foros, perde o ano. Así é a vida. A vida non. Son os miserables que nos gobernan. Así que Otilia non podía esperar a axuda do tal Evaristo. Pobre home. Pobre home. Pobre Otilia, digo eu. Pablo, é que ti non sabes que... Sí, xa sei que non o sei todo. Pero de Evaristo nin me fale. Pero é que... A ver, don Dionisio, quere que yo conte ou non? Está ben. Conta. Mi padre, deixe os libros de contas dunha vez. Veña, tome café. Se muller sí, para cafés estou eu. Como esta lei do nabo. Que lei? A dos foros que acaban de sacar. Xuntándose a metade dos que me pagan os foros, poden liquidalos e quedar coas terras. Terán que pagar ben para eso, non? Bastante, pero pagan unha vez e acabouse. E adeus ás rentas. Que bonito que é ese rendeiro. Ningún gasto, todo beneficio. Eu non sei, pero como sigamos así... Seguro que os labregos lles custa xuntar os cartos. Inés, moito sabes de diñeiro. De diñeiro non, pero do que facer con el. Mire que preciosidade, un hispano suiza. A que é bonito.
Xesus, que prezos. E para que queres ti un coche? Pódese, señor Pombo. Adiante, Indalecio, pasa. Quería falar con vostede polo de Otilia. Non me digas máis. Seguro que se apagou. Se os coñecerei eu. Ten un home en Cuba. Pois que lle poña un xiro. E non podería aprazarlle o pago. A pobre muller... Pobre. Aquí o único que vai acabar sendo pobre son eu. Pero... Sí, ti, como a miña filla, queredesme ensinar a levar os negocios. Hola, señorina Necia. Hola, Otilia. Vou ver a Tildiña. Vaime escribir unha carta para Evaristo. Vai, está na casa. E logo, pasoulle algo? Que vai pasar? Que o mundo é como é. Sí? Non hai que facerlle. Non. Vai, anda. Querido Moisés. Hola, Tilde. Otilia, Vin, como me dixeches. trouxéchelo en derecho. Sí, claro. Ben, a ver que che parece. Querido Evaristo, espero que o recibo da presente esteas ben de saúde. Nos por aquí ben, gracias a Deus. Contalle que me envíe os cartos para pagar o foro canto antes. E para mercartes uns zapatos os nenos, que andan esfameados. Muller, non lle digas eso así. Ainda se vai enfadar. Pois ten 2 traballos. E dille tamén que vou ter que pedir un préstamo para pagar o foro. Se non, terei no que facer en especie. E quedarei sen gran e sen pitas. Un préstamo. E que queres que faga? E os intereses, Otilia? Pombo quere cobrar xa. E non me queda outra. Pois dá por perdidas as terras e a casa. Tanto ten. Vounas perder igual. Pero seguro que en canto lle chegue a carta a Evaristo, envíame os cartos de contado. Que pasa? Otilia, Evaristo non che vai mandar eses cartos. Ti sabes algo, Tilde. Ti sabes algo. Moisés algo dixo. Evaristo ten outra muller en Cuba. Gastou todos os cartos que tiña en mercarlle unha casa. E non vai volver nunca máis a Celavella. Sinto moito, Otilia. Mira ti pro mosca morta de Evaristo. Que non diría? Ainda non morre aí o conto. Ese mesmo día Matilde foi testemunha de algo que lle deu unha idea para amañalo ao pulo de Otilia. Este rapaz vai que mataba de sustos. Pero que lle importa? Para iso estamos as nais. Para pasalas negras e que os fillos nos tomen polo chifre do capador. Vaime dar algo. E a ver como vos amañades en min, que son a que turra desta casa. A veces a ver entón o que vou. Pero, muller, que pasa agora? Este fillo teu medio delincuente que vai acabar no garrote ou algo peor. Ai, Laureano, este rapaz cada día mente mellor. Non sabe o que fixo. Levoulle unha nota da nosa parte á mestra dicindo que nos facía falla na casa e non podía ir á escola nos días. De onde sacou a nota? De onde a sacou? Dís, fixo a él, o moi delincuente. E a profesora non se deu conta? Que se ia dar conta, se diz que estaba moi ben feita. De todo para andar por aí asaltando maceiras con
Son eses labreguiños que non teñen máis camocos e lagañas. Este rapaz non ten máis por vir que ser un bandoleiro. Vai acabar co meu bo nome arrastrado pola lava. Que pasa co meu? Pero isto non queda así, Como siga portándose así, mando interno a un colexio. Veña, muller, non será para tanto. Otilia! Xa sei como mañana o tempo. Se é pedindo na porta da igrexa xa pensei niso, pero non me vexo capaz. Non, muller, non. Ti falaches de que tiñades uns montes a envendar, non é? Sí. Se foses viva, podías facer con eles o que quixeses. Pero como por desgracia non és. Tildiña, por favor, non fales así. Non me chames Tildiña. Te falo como merece. Necesitas un poder de Baristo para poder vender os montes e así pagar o foro. Xa, pero eu non teño ese papel, nin o vou ter. Non sei por que non. Por que Baristo non me manda un poder así como así? Eu non digo que cho mande. Digo de facelo nós. Un poder falso? Eso é. Faríasmo ti? Eu non sabería, ten que parecer de notario, non teño tan boa letra. Xa, pero se non temos que non lo faga, estamos nas mesmas. Eu sei quen podería facelo. Quen? Hola, Matilde. Ves confesar? Non, veño para falar con vostede, don Tomás. Mira este. Tenme preocupado. Parece couza. Teño que pedirlle un favor, pero non é para min. Sempre me gustou que a xente fose generosa cos seus semellantes. E para quen é o favor? É para Otilia. Xa sabe os problemas que está tendo cos foros. Si, este ano foi malo para todo o mundo. Xa, pero para ela peor. Don Tomás, xa sei que lle parecerá raro, pero eu sei que vostede é un mestre e que non hai quen lle gañe a... A que, Matilde? Non sei se o sabe vostede, pero meu irmán era un experto falsificando letras no seminario. Nunca llo contou? Pois unha vez ata falsificou un códice medieval. Eso sí que ten mérito. Un artista. Lástima que non lle acaese ben a profesión, porque podía ser millonario con ese talento. E claro, Matilde, que o sabía por min, pensou que non se negaría a falsificar o poder para Otilia. E acertou? Nin de broma. Isto é por unha boa causa. É pecado e é delicto. Tamén falsificar a asinatura do señor bispo. Ah, claro, o calán de meu irmán. Don Tomás, se o fixo unha vez por diversión, faga ahora por caridade. Matilde, o noso señor non se comprace coas trampas. Nin coa fame dos pobres. Don Tomás, se Otilia non consegue vender os montes, terá que pagar en especie. Que comerán os fillos? Falarei con Pombo. Intentarei convencelo. Non lle digo que non, pero vostede xa sabe como é. Sí, a verdade é que sí. Eses montes son de Otilia. Non lle rouba a ninguén. Por que non falades con alguén para que o faga? Porque só pode facelo vostede. Eu non... Se non podemos axudar a Otilia, non lle vai quedar máis remedio que... Que, Matilde? Vostede xa sabe o que quero dicir. Matilde, espera. Fareino. Así que Tomás colleu e fixo o poder falso para Otilia. Funcionou o engano? Deixe que lle explique. Bos días, señor Pombo. Que foi agora, Otilia? Viña a lle ofrecer uns montes para venderlle.
Non dicías antes que estabas na miseria? É que non me acordaba dos montes, díxome unha veciña que podía vendelos. Aquí está o poder que me deixou o Evaristo. Xa, a ver. Por estes montes aínda sacas uns cartiños. E en que pensabas investilos? En vivir, señor Pombo. Es unha mentireira, Otilia. Debería darche vergonza. Este poder é falso. Dille a quen cho fixo que estar non está nada mal. Pero que a mí non se me engana así como así. Ese poder é verdadeiro. Ti debes pensar que nací onte. Xurolle pola alma dos meus defuntos que... Non xures en falso, Otilia. Teu home marchou para Cuba en maio do 24. Daquela aínda non se xubilara ao notario vello. Deixoulle a notaría ao fillo en xuño. Este papel está firmado polo fillo. As contas non cadran, Otilia. A esta cabeza non se lle escapa nada. Todo o que pasa por aquí queda para sempre. Eses montes son meus e quero vendelos. Eses montes son do teu home. Son meus que os herdei dos meus pais que na gloria estean. Casaches, non? Daquela son do teu home. Así son as cousas. É a vostede que máis lle ten. Como que máis me ten? Calquera día aparece teu home reclamando o que é seu e eu que fago. Non, Otilia? Tesme que pagar, pero sen trampas. Como quere que lle pague? Eu non teño cartos. Eu non che teño que facer. Pois entón terei que facer eu. E se non é con papéis, será coa gadaña. Otilia, saeme de diante e non digas máis parvadas. Anda, gadaña. Pobre muller. Pero o que me fai gracia é o do poder de Evaristo. Este fracaso ofendeu moito a meu irmán. Oi, a vaidade ofendida é máis amarga que a cicuta. E Otilia viuse obrigada a pagarlle a Pombo o foro en especie. Aquí teño, todo o que teño. Estará contento, non? E por que teño que estar contento? Eu cando seu amo, así que o que é bo para el tamén é bo para vostede. Só fago o que me manda o patrón. Xa, se lle mande que se tira o pozo tamén se tira, non? E non che teño a culpa, Otilia. Que a ter? A culpa teño a eu por ser tan pobre. Cada quen ten que mirar de sí. Xa, mirar de sí. Se non fose porque teño 2 cativos, as cousas ian ser de outra maneira. As cousas sempre foron e sempre serán así. Non serán, non. Deus non a permitir que sexamos sempre escravos. É a nosa condición. Pois non a ser sempre así. Polo pan dos meus fillos, podo ser capaz de calquera cousa, señor Indalecio. Pasou? Pombo decatouse. Como? Porque lembraba que o meu Evaristo marchara antes de que o notario vello se subilase. Como pode ter ese bandido tanta memoria? Acordarse de cando marchou Evaristo. Deixo estar, don Tomás, eu agradezo yo mesmo. Como queres que o deixe estar? É que non arranxamos nada, Otilia. Seguimos na mesma. Que vas facer ti agora con 2 criaturas? E non se te ocorre facer o que estás pensando. O que? Nin de broma. Mire, don Tomás, eu xa lle paguei o foro en especies. Hai que facer algo, Otilia. Eses cativos non van comer carozas. Pombo un home duro, pero... Isto ten que entendelo. Por Deus bendito. Se teño que poñerme de seoños para pedirllo, póñome. Que vai facer, don Tomás? Intentar arranxar as cousas como está mandado. Así que teu irmán foille pedir un favor a Pombo. E como lle foi?
Xa sabe vostede como é. Dialogante, sereno. Ah, sí. Cal dos dous? Importa. Pois vostede dirá. Quero lle pedir un favor. Espero que, como bo cristián, sexa vostede sensible a él. A sensibilidade, don Tomás, para o único que serve é para chorar lendo novelas francesas, como foi a miña filla Inés. Vostede ten moito que facer nas súas mans, porque son os poderosos os que teñen que ser clementes cos humildes. Non fai falta que me dea tanto unto. Veñolle pedir caridade para unha pobre. Xa, Otilia. Mire, non lle teño moito que facer. Eu son o rendeiro, ela é a caseira, e débeme unha renda anual. Se non me apaga, que vai ser isto? As cousas hai que mantelas no seu sitio, ainda que ás veces nos doia. A pobre da muller xa ten bastantes problemas. Quedou na ruína por pagarlle os foros a vostede. A vida é dura, se o saberei eu. Non lle podería devolver o que lle entregou polos foros. Se lle dá un pouco de tempo, eu comprométome a... Mire, don Tomás, non é cuestión de cartos, é cuestión de orde. Xa llo dixen. Se non mantemos as cousas no seu sitio, calquer día vénsenos en riba unha revolta de medo. Non, e vostede sabe, é cura. Pero, como pode ser tan insensible? E vostede, que interese ten nisto? Eu, ningún. Xa. Pois, mire, de todas as persoas polas que podría sentir piedade, Otilia, desde logo, non sería a primeira. Quere creer que me intentou enganar cun poder falso do seu home para venderme unhas terras? Vaya. Mira de onde saiu o poder falso. Don Tomás, teña cuidado co que fai, que calquera día acaba na cadea. Xa dicía o noso señor que antes pasará un camelo polo ollo dunha agulla que entrará un rico no reino dos ceos. O meu reino está aquí, e con el vou servido. É pecado o que vostede fai. É o que vostede fai delito. Pero, home, non lle chega con ocuparse da alma dos seus fregueses. Coñan, o día en que eu deixe de mirar polos meus, en alma e corpo, ese día... Ese día tomaremos outra copiña. Algún día, alguén lle vai poñer fin a eso de ser señor de homes e terras, Pombo. Escoite ben o que lle digo. Tomás, valo estar pensando moito máis tempo. Non hai dereito, non, señor. Que foi? Moitas injustizas. Veña, home, veña, non rabé, que vai ser o mesmo. O mundo xa se sabe. Bueno, vai xogar ou non? Esa condenada lei dos foros non soluciona moito pros labregos. Eso é certo. Este goberno podía ser un pouco máis generoso. Non contenta nin a uns nin aos outros. Os labregos pídenlles unhas indemnizacións grandes para quedar coas terras. E os propietarios parecenlles pequenas. Xa, pero polo menos agora hai unha lei. E coa lei na man é máis fácil chegar a acordos. Para eso estamos os abogados, non? É mellor arranxar as cousas nos tribunais que na rúa. Preocupan máis revoltas. Venceslau, en que mundo vive vostede? Eses labregos os que desalosan por falta de cartos non teñen onde caer mortos. Cando un ten fame, revólvese. É natural. Deus queira que polo menos esa lei dos foros alivie un pouco. E logo, claro, veñen aquí todos que deben pensar que somos o banco do ultramar. Teño un caderno de fiados co demo me leve se non é gordo como a Biblia. Eso non é o peor. Dio vostede. Leocadia, é ben peor ver os fillos laiarse da fame. E todo porque o señor Pombo non lle dá gana de aprazarlle o pago do foro. Sí, eso é unha ruindade, sí. Pois xa sabe, señor alcalde, faga algo. Que quere que faga? O señor Pombo pode facer o que queira coas súas propiedades. Xa, e matar de fame a xente que lle traballa as terras tamén. E logo extrañarase de que os labregos lle queiran mal e teñan ganas de esganalos, e tamén dan ganas a min. Tranquilícese, don Tomás. Tomás, non o podes tomar así. Tomo como me dá a gana. Ponian. Vaya, xenio. Onde irá con tanta presa? Vai andar. É o único que lle calma os ánimos cando lle ferven demais. E non me extraña que lle fervan. Que este enguerello dos foros o resolven asiña os xuristas ou corta polo san a revolución social.
Pobre Otilia. Mira que a vida é cruel con ela. Moito. E don Pablo non pode facer nada. E que vai facer, Dora? Mala chispa me coma. Como non se vai botar a xente aos camiños de bandoleiros? Que bandoleiros? Ningún. Andamos con segrediños. Quere que lle traia un café? Xo tomei no Eldorado. Que estabades conspirando? Nada. Xa. Cousas de mulleres. É raro que Matilde non che contara o que estaba pasando. Sentiríase culpable, supoño, por enredar a Tomás. Eu que sei. Quen entende as mulleres? Xa. Pois eu pensei que a ti nunca se che escapaba nada. Pois sabe, don Dionisio, a mí nunca me contan as cousas ata que xa é tarde. Pero como chas van contar se non deixas falar a ninguén? Parece que o sabes todo. Precisamente ia che contar... Déixeseme de lerias que aínda non rematei. O día seguinte... Que lle pasa que ven tan sofocado? Que me pasa? Que me queimaron o palleiro, xa o que me pasa. Non ardeu todo, gracias a Deus. Os veciños axudaron a apagar o lume. As vigas resistiron e só ardeu o trigo e a palla. E as patacas, e as berzas, e as pitas, e todo o canto ali había. Dase de conta, alcalde. Están pasando cousas moi feas en Celavella, xa non se respeta nada. É toda unha desorde. Que un palleiro arda non é ninguna desorde. Pode ser un accidente. Menos mal que alguén lle foi a axudar a apagalo. Non creo que fose un accidente. Teña en conta que non é o primeiro acto de vinganza contra propietarios de foros. Ocorreu algo así en... Pero vingarse de que? De quen? A lei, habrá que cumprila, non? A paciencia dos pobres ten un límite. Hai outras maneiras de facer as cousas. E vostede pensa que o cabo vai dar co culpable? Blas. O cabo Blas fai todo o que pode. Pois por eso. Os incendios non son fáciles de investigar, porque polo xeral non hai testemunhas. Pois entón vai listo, tenente. Facemos todo o que podemos, señor Veiga. As investigacións levan o seu tempo. O que hai que facer é buscar as pistas de contado ou desaparecen. Xa. Para vostede sería pan comido, non é? Sabe que non se me dá mal isto de investigación, non? Cree que podería saber quen foi o incendiario nun día? Só hai que saber mirar os indicios. Pois ten o meu permiso para ir na busca deles. O seu permiso? Estáme retando, tenente? Sí. Reto a que dea co culpable en 24 horas. Deixa estar, Pablo. Que apostamos? Non te metas onde non te chaman. Deixo, se nota que o palleiro non é seu. Un cocido na capital. Se dá co culpable, convido. Vai buscando o sitio. Pois vai buscando o culpable. Ten 24 horas. Aí foi onde eu cometín o meu pecado de soberbia. Entendo. Pero quen se pode resistir a unha aposta semellante? Por desgracia, eu non. Aquí hai palla queimada, pero a parede non ardeu. Que cousa máis rara. Que é iso? O que? Boas. Hola, boas. Que, cabo? Algúnha pista? Non estou seguro. Cabo, esa porta estaba aberta. Non lle sei. Claro que non. A porta aberta marchan as pitas, non lle parece? E onde foron as pitas, logo? Fuxirían. Que pitas máis educadas. Como di? Pois que pecharon a porta ao saír. Así que ou está ben aprendida ou alguén a roubou. E quen a roubou poida que queimase tamén o palleiro. Aquí hai pegadas de zocas. Zocas de muller. Mire, cabo.
Teñen unha marca en diagonal nun dos tacos. Zocas de muller. Coñezo unha que... É Otilia Cabo, a muller de Evaristo. Ameazoume, e as pitas foran súas. Otilia non é quen de facer. Xa veremos eso. Vou interrogar a esa muller, descoide. Aí estamos, don Pablo. Parece que gañou a aposta. E non lle fixeron falta as 24 horas. Quen é Otilia? Se non botara a lingua pa hacer. Pódese saber que che pasa agora, Matilde. Que? O que? Don Tomás, ten que facer algo. É que pasa... Que pasa? Colleron a Otilia. Diz que queimou o palleiro de Pombo. Otilia, ben sabe. Claro que sei. Pero... eso é imposible. Dígallo ao cabo. Meteuna no calabozo, Pero que probas teñen contra ela? Creo que unhas docas e unhas pitas. E Pombo di que o ameazou. Tranquila, Dola. Vou arranxar isto dunha vez. Se é a vontade do noso Señor. Que sí, tenente, que esta xente é mellor quitala do medio. Porque estas cousas non sabe como empezan, pero non como acaban. Xa. Se que nin maña teñen para roubar. Mira que guardar as pitas na casa. Mire, meu tenente. A pegada do azúcar. Coincide. Máis claro non pode estar. Boas tardes. Indalecio, xa temos o culpable. Paréceme que non. Otilia é inocente. Como o saben? Porque o culpable son eu. Indalecio, pero que demos, tío? Boas tardes. Boas tardes. Desculpe, don Tomás, pero chega nun momento... O mellor momento. Indalecio, queres me explicar? Tenente, veño falar con vostede polo incendio do palleiro. Creo que é o meu deber entregarme por ese crime. Fun eu que no queimou. Cabo, proceda. Don Tomás. Indalecio, que fai aquí? Don Tomás, por favor, aquí as preguntas facémonos. Matilde, non sei por que estás tan enfadada. Non é para tanto. Non. Facer deter a unha pobre muller. Eu non a fixen deter. As pistas apuntaban na súa dirección. Pareceu-me que atoparas algo máis no chan cando saímos. Nada de importancia. E ti? Deu-me a impresión de que recollías algo. Eu, non. Pablo, temos que axudar a Otilia. Tranquila. Logo vou polo cuartel a ver que podemos facer. Señorito Pablo, que desgracia máis grande. Que foi, Dora? Don Tomás, señorito. Que te pasou? Está detido. Detido no cuartel como a un calquera. Pechado no calabozo. Detido? Detido por qué? Porque vai ser por criminal. Pero que crime? O incendio do palleiro de Pombo. Como? E ti non te extrañes, Matilde, que teu pai tamén está detido.
Que pasou, mi padre? Seu pai di que foi el quen prendeu sen querer lume no palleiro. Sen querer, xa. Que fixo? Non fixo nada. Fun eu quen lle prendeu lume ao Non, palleiro. señor, fun eu. A ver se nos aclaramos. Foi un impulso. Lamento moito. E Otilia que foi presa? Eu que sei, Tildiña. Tildiña. Todas as probas apuntan a Otilia. Ameazar a Pombo. Foi ela quen roubou as pitas e as pegadas que atopamos coinciden coa súa zoca. Pois entón soltame, irmán. Que máis quixera eu. Insiste que foi el. É que fun eu. Minta por salvar a Otilia. A culpa foi miña. Vostede cale, faga o favor. Pensei que o tiña todo moi claro, Pablo. Miren, non sei que é o que se traen entre mans, pero aquí non me cabe tanto delincuente. E se pensan que o Estado lles vai pagar a cea, van listos. Cabo, solteos. Pero se son culpables, meu tenente. Todos. Mire, dos tres, máis de un está mentindo. E non vou ser eu quen lles quita a verdade, non, Pablo? Non dixo que lle bastaban 24 horas para topar o culpable. Ben, pois, quédanlle 18. Todos fora. Ese se fuga, meu tenente. E onde se van fugar, Cabo? Todos á rúa. Xa sabe, señor Veiga, mañán quero aquí ás 12 coa solución. E a vostedes tamén. Cabo. Pero entón soltaron a don Tomás. Non dicías que estaba na cadea? Soltaron, sí. Pero eso foi onte. E de onte a hoxe pasaron moitas cousas. Que está pasando aquí? Esta pobre que vende deixar os fillos no hospicio. O qué? Non podes facer eso. Telos que ter contigo. Xa, e que cree que faga, don Tomás? Prefiro os ben mantidos lonxe de mí que mortos de fame o meu carón. E agora que me van meter na cadea... Non te van meter na cadea. Ten que haber algunha solución. Matar a Evaristo por non ter a Petrina pechada. Dora. Disimule, don Tomás. É a verdade. Evaristo ten outra muller en Cuba. Un adúltero. E ti aquí pagando as penas. É que non hai xustiza, non, señor? Que ben estabas de viúva tendo do teu. Otilia, hai que vender eses montes. E como, don Tomás? Xa viu que do poder non serviu para nada. A Evaristo era pouco matalo. Está meu irmán no despacho? Non, saiu con Matilde. Creo que ian buscar pistas. Así que Tomás puxos a facer un certificado consular de defunción do tal Evaristo. Eso sí que ten gracia. Un certificado de defunción de Evaristo. Pero como é a vida? Ou mellor dito, como é a... Don Dionisio, aínda non acaba aí a cousa. A cabicha que atopara no palleiro era, sen dúbida, dun deses cigarros que fuma meu irmán. Eso, o enfado de Pombo, todo me tiña moi mala espiña. Empezaba a arrepentirme de meter os fuciños no asunto. Así que, mentres Tomás empezaba unha carreira no mundo do crime, eu dediqueime a investigar a fondo que fora o que pasara no palleiro de Pombo a tarde anterior. Que? Atopaches algo? Non sexas impaciente. Enredante. E dalle. Eu o único que quería era resolver o asunto. Ou quedar de listo, como a sempre. Matilde, quedas despedida por insubordinación. Pois marcho. E serás capaz. Home, claro. Creo que só teño, Matilde. Atopei algo. Coidado, que ainda vas partir a crisma. Gracias. Hola, Pombo. Boas tardes. Que lle poño? Alcalde, temos que facer algo porque se empeza queimando un palleiro e acabase matando un home. Non sei xa alarmista, Pombo. Ainda non sabe de que vai o conto. Eu que sei é que hai alguén aquí que se está rindo de min.
E a vostede deberá dar vergonza andar metido neste enguedello. A min? Sí, a vostede. Enganar a autoridade para encubrir a un dos seus desfarrapados. Quen lle di que enganei a autoridade? Non dixo que fora vostede o incendiario. Non penso falar deso con vostede. Se teño que pagar ante a lei, pagarei. Pero a vostede non lle vou dar explicacións. Con permiso. Hola. Señor alcalde, teñolle que entregar un papel que me mandan do consulado da Habana. Sí, pase por aquí. Adiante. A ver. Caramba, Otilia. Sinto. Doulle o meu máis sentido pésame. Pésame? Sí, Otilia acaba de quedar viúva. O seu home faleceu na Habana. Este é o documento do consulado. O meu pobre Evaristo. Viúva, Pois benche que nen pintado. Que oportuno. E cando chegou ese papel? Oxe, claro. Aposto un dente a que é falso. Vaya con ollo no que di. Que igual perde a dentamia toda. Pero que di vostede, Pombo? Ten a cabeza chea de carabullos. Por que ia falsificar Otilia a morte do seu home? Pois para vender os montes, para eso. Non sabe nin escribir como ia falsificar ela. Quen dixo que fose ela? Porque ten quen lle axude, verdade, don Tomás? E a min que me di? Ten que tranquilizarse, Pombo. Este é un documento oficial e non se pode falsificar así como así. Digo eu que se morreu teu home, haberá que facerle un funeral. Eu non teño cartos. A muller será por cartos. Ti non te preocupes. Poñémolo día, a hora, que do resto xa me encargo eu. Coas cousas do ceo non se xoga. A Tomás a cousa non lle fixo gracia ningunha. Se non facía o funeral, era como confesar que todo aquilo era unha atrapallada. E se o facía, os curas non fan esas cousas. Que non podo, punto. Se non o fai, vais a saber do engano. A ver, don Tomás, non ten nada de malo facer unha misa por un vivo. E Evaristo benlle ben, a ver se volvo ao rego. Non se pode facer un funeral por un home que aínda está vivo. E vivo ou morto, a alma ten a mesma, non é? Un oficio de exequias, polos defuntos, Dora. Pero como en latín, quen vai reparar? Eu? Paréceche pouco. Pois pídalle perdón a Deus. Faino por unha causa boa. Non vale pecar pensando en que te vas a arrepentir. Ai, non. Que pasou? Nada. Que don Tomás non quere facer o funeral por Evaristo. Morreu? Mais me valera. Entón? Pois que xa postos, falsifiquei un certificado consular de defunción. E agora Pombo está empeñado en que lle fagamos un funeral para crelo. Don Tomás, eso non é tan malo. Non podo facer un funeral por un home vivo, xa fixen demais. Faga unha misa. Eso lle dixen eu. Non entendedes nada. Técnicamente, supoño que non hai ningún problema en facer unha misa pola alma dunha persoa viva. Eso dixen eu. Os vivos temos alma. Técnicamente, digo. Temos, sí. Mesmo os desalmados. Ai, faille máis caso a Matilde que a min. Non lle fago caso a nada. E unha misa non lle vai vir mal. E así xa queda feita para cando lle toque descansar. E descansar é non facer nada. Técnicamente, digo. Xusto? Xusto, sí. Un día destes voume condenar pola vosa culpa. Así que non hai ningún defunto con ese nome. Na Habana, sí. Pois gracias, señor Rodríguez, débolle unha. Outro favorciño máis. Podería mandar un telegrama ao cuartel da Garda Civil de Celavella confirmando esta información? Sí. Gracias. Póñame aos pés da súa señora. Adeus, adeus. Caramba, mi padre. Parece o gato que comeu o rato. Nesta vida, filla, sábeche máis o demo por vello que por demo. Unha alma, aínda que sexa unha alma pecadora, é sempre querida aos ollos do noso Señor. El
a velar pola alma de Evaristo Sousa, para que sexa unha alma de Deus e teña o seu descanso eterno no seu momento. Que a gracia do noso Señor Pai e Fillo e Espírito Santo estean con el e con vos tamén. Ite, misa est. Isto foi unha farsa. Non, señor, isto foi unha misa. Por favor, cálmense. Como se atreve a falar así na casa do noso Señor? Evaristo Sousa está vivo e esta muller é unha delincuente que pretende apropiarse dos bens do seu home ausente. Eso terá que probalo. Chegou un telegrama no que pon ben claro que non consta a morte de ningún Evaristo Sousa, nin aquí, nin na Habana. Ajá. Otilia vai ter que acompañarnos. Xa, claro, era visto. Non. Don Tomás, esta muller falsificou un documento oficial. Temos que detela. Ela non falsificou nada. Daquela quen foi? Fun eu. Xa empezamos. Cabo, que se cambie para o cuartel. Vasme explicar o que pasou no palleiro ou teño que adiviñalo? Sí, creo que xa está. Tanta presa tes? Dentro dun anaco quedamos no cuartel... Pódese. Sí. Don Pablo, viña Ainda avisar... non rematou o prazo. Non, home, desta vez... Pero non se preocupe. Das 24 horas, creo que me sobraron... 2. Non sabe con quen está xogando cocido, tenente. Vostede nunca se trabuca, non é, don Pablo? Déxeme dicir... Sabe, non me gusta velo meu irmán no calabozo. Pois vaya facéndose. Don Tomás está na cadea por falsidade documental. O qué? El di que é culpable. Así que vai ter máis traballo. Ben, xa o mañarei. Está seguro? Que apostamos? Paréceme que ti me podes explicar que está pasando aquí. Sí, será mellor que cho conte. Así foi como souben todo o asunto das falsificacións de meu irmán. Agora, só me quedan uns minutos para presentarme no cuartel cunha solución. E tela? Pro do palleiro creo que sí, pero pro da falsificación ocórreselle algo. Levo unha morea de tempo querendoche falar dun asunto moi importante. Moi importante. Verás, dá a casualidade de... Bos días. Hola, señor Veiga. Así que deu coa solución, non é? Dei. Pois adiante. Empece por onde queira. Empezarei polo principio, pola queima do palleiro. Sen esquecelo da falsificación, porque aquí o señor... Xa chegaremos. Vayamos por orden. O palleiro. Entendo que había máis de un con motivos para prenderlle lume. Señor Pombo, temo que non sexa vostede a persoa máis popular de Celavella. Nin falta que fai, chégame con selo máis rico. Calquera dos tres sospeitosos puido facelo. E hai probas que incriminan a Otilia. As súas pegadas, o roubo das pitas, as ameazas. Pero se é por ameazas, Tomás tamén podería ser culpable, non é? Sí, creo que Tomás tamén estivo ali aquela tarde. Como? Eso só dicen. Fun eu E quen... tamén Indalecio. E Otilia. Pero... por que nos menten dous deles? Para protexer alguén.
está claro. Examinando o palleiro, cheguei á conclusión de que houbera máis dun lume ali aquela tarde. O primeiro orixinárase no exterior, na parede, ao pé da porta. Alguén estivera fumando ali e deixou como proba unha cabicha. Unha cabicha que máis tarde prendeu lume na palla. Pero alguén chegou providencialmente e apagou aquel pequeno lume. Verdade, Indalecio? Apagouno coa manta e ali quedaron os restos. Que manta? Que restos? A manta de teu pai e uns restos que desapareceron. Desapareceu unha pista. Se cadra máis dunha. Eso agora non ten importancia. O importante é que Indalecio apagou o lume e logo inculpouse el mesmo. É todo para descartar a Otilia. E por que protexer a Otilia? Por que pensa que foi ela? A resposta é obvia. Porque viu a Otilia no palleiro. Estás tola. Queres buscar unha desgracia. Anda, veña, non poño as cousas peor do que están. Vaite, leva as pitas. Ti tampouco dixeches que viras ali a Indalecio. Deixoume marchar coas pitas. Non o ia denunciar por riba. Pensaches que fora el quen lle prendera lume. Quen se non? Pero a ti como se che ocorre deixala marchar coas pitas? Estaba máis preocupado polo lume. Pois sí que te ocupaches ben. E fixo. Foi Indalecio quen apagou ese lume. E que non prendeu? O lume prendeu no outra persoa que estivo ali aquela tarde. Verdade, Tomás? Tomás estaba enfurecido. Lamentaba que Pombo non fose máis xeneroso con Otilia. Fundaron a volta para calmar os ánimos. Cando me quisen dar conta estaba ali ao pé do palleiro. Non sei o que foi o que me levou ali, pero ali estaba. O demo tentoume e non fun quen de dicirlle que non. Pensei que se prendía a palla e ardía todo. Era vontade de Deus. Maldita sexa. E entón foi cando apareceu Indalecio e viu o lume. Así que Tomás prendeu o lume, Indalecio apagouno e Otilia case paga polo feito e o por facer. Pero se Indalecio apagou o lume, por que clase de misterio ardeu o palleiro? Por vontade de Deus, como diría meu irmán. Sí, home, sí. Lembran a tormenta que houve aquela tarde? Pois un lóstrego entrou polo tellado e prendeu lume no medio do palleiro. A tormenta seca. E eu teño que crer esa Leria. Se prefire comprobalo, subo ao tellado do seu palleiro e busque unha mancha negra. Por ali foi por onde entrou o lóstrego. O lume empezou no centro do palleiro e non na porta. Así que un lóstrego. Un sinal divino. Ben, señor Pombo, está claro que non podo deter as forzas da natureza. Asunto concluído, logo. Sí. E non. Exacto. Está o da falsificación. O cura cometeu un delito moi grave. Poida que o señor Veiga teña algunha novidade ao respecto. Pablo? Parece que o señor Pombo non cree na vontade de Deus. Perdón, pero non entendo. O telegrama está moi claro. Non consta en ningunha parte a morte de Evaristo Sousa. Por que non intenta de novo? Isto é ridículo. Intentalo que? Evaristo Sousa está morto. Pablo, por favor, deixa. No. Deixe. Vese que o señor Veiga lle gusta xogar. Cabo, por favor, vaya a telégrafos e consulte de novo co Ministerio. A súas ordes, meu tenente. Desta librou. Indalecio, de home a home.
Vostede sabe que pasa aí adentro. Bo. Por que enredar, Pablo? Non sabe darse por vencido. Desculpe, tenente, pero a mí pareceme que estamos perdendo tempo. Non creo que o cabo vai a tardar moito máis. Imagino a cara que poden poñer no ministerio. Sí, eu tamén. Déame, cabo. Algún problema? Eso, algún problema. Non, supoño que non, pero... Como... Non é posible. Aquí di que... Aquí di que... Oh, redemo. Que di o telegrama? Que Evaristo Sousa morreu. Un ataque ao corazón. Demasiadas emocións en Cuba. O meu Evaristo morto. Pablo, como soubo? Un presentimento. Cabo, está certo de que o telegrama procede do ministerio? Telefonei para confirmarlo, tenente. Pero o telegrama non fala para nada dun ataque ao corazón. Por teléfono, dixéronme que esa fora a causa da morte. Pero como soubo? Non é posible. Asunto concluído ou non? Poden marchar, meu irmán e Otilia. Non, aínda hai unha denuncia. Deixe estar, tenente. Retiro a denuncia. A quen se lle conte. Retira a denuncia. Cabo. Pablo. O cocido pago eu, está claro. Pero... quéreme explicar como soubo? Contactos que ten un, pero é mellor que non o explique. Moi importante. Verás, dá a casualidade de que veño de atopar a Evaristo Sousa. O qué? Acaba de chegar. Pero eso quere dicir que... Un ataque ao corazón. O Caribe é o que ten. O corazón. Matilde. Matilde. En que vas pensando? En que ese presentimento é difícil de creer. Os presentimentos é o que teñen. O corazón é un misterio. Entón, ti que crees? Creo que me ocultaches algo. Ocultei algo. Fuches ti que me ocultou a pista que incriminaba teu pai. Tamén ti escondiche la cabicha de don Tomás? Pois eso, estamos iguais. Adeus, Pablo. Ata logo. Pasa algo? Non lle son, non. En Santa Comba houbo mortos, en Cariño tamén. E aquí empezamos con incendio. E sabe Deus que o que imos acabar. Cabo, que o incendio foi cousa dun lóstrego. Pero o que importa é a intención, meu tenente. E que propón vostede que fagamos? Tiñamos que pedir reforzos, meu tenente. Hai moitas revoltas. E a xente anda coa cousa esa de a terra para quen a traballa. Reforzos. Está vostede poñendo o carro diante dos bois. Xa verá. Xa verá vostede como acaba por darme razón. Algúnha razón terán os labregos para estar enfadados. Que se dediquen a outra cousa, meu tenente. Cabo, ten vostede a sensibilidade do sapo. Escoiten. Escoito que escribiu un poeta hai 40 anos. Cando eu me atopare de donos liberto e o pan non mo quiten trabucos e préstamos, e como os da abade florezan meus eidos, chegado habrá entonces o maio que eu quero. Tenente, está vostede seguro de que as cousas son como din os poetas? Pois ben, esta é a escritura de venda, onde figuran todos os datos. Pombo, agarda un momentiño. Este é un poder notarial. Boas noites, señor cura. Quería desculparme e agradecerlle que retirase a denuncia. Foi vostede moi nobre. Xa, non hai nada que agradecer. Sinto de veras. Fixen cousas que nunca me poderei perdoar e
ten vostede todo o dereito. Mire, don Tomás, voulle explicar as cousas tal e como as vexo eu. Vostede quixome queimar o palleiro e un lóstrego case acaba con ele. Inventou que Evaristo morrera e ao pouco dalle un ataque ao corazón. Sí, pero... E por se iso fora pouco, conseguiu que Indalecio me falle. Que quere que lle diga? Prefiro telo de amigo que non de inimigo. Peña, convido a tomar algo. Home, Pombo, con vostede quería falar eu. Non me diga máis, vaille mercar as terras a Otilia. Home, agora que é viúva. E ademais, eu tamén son un home de negocios como a vostede. Os papéis xa están listos. E con ese diñeiro vai poder render os foros. Eso creo. Non vai ter queixa, Pombo. É diñeiro do abondo. Xa, home, pero... Co bonito que é vivir de rentas. É que trae unha princesa rusa a cela bella. Aconselláronme que fora por vilas pequenas e encantadoras como esta. Escoitaron falar da tía Sofía? Sí, a comunicación co mundo dos espíritos. É un ladanca. Concentra os meus poderes de medium. Eu nunca fun a unha sesión. Eso podemos solucionalo. Eu convoco vos, espíritus errantes entre a vida e a morte. Atendede a miña chamada. Fantasma. Non se ría. Os fantasmas son unha cousa moi seria. A miña misión é liberalo. De que? A súa triste condición. Non se moleste, por favor. Unha muller que ten que fuxir da súa terra perdendo tráxicamente a súa familia e que se atreve a entrar no mundo dos espíritus para min é unha heroína. E non só hai dozura e delicadeza detrás deses ollos. Tamén hai forza e valentía. Caramba, como están hoxe, señores? Que don Pablo non lle quitaba ollo onte no Eldorado. Eso que ten que ver? Ademais, a min eso non me importa. Podemos xogar a un xogo novo que me ensinou un amigo meu portugués. Polo visto está moi de moda en América e é máis divertido que a escoba. E cal é? O póker. Un trío e unha parella fan un full. Que en inglés quer dicir eso, un trío e unha parella. Matilde. Non me estás atendendo. Estás pensando outra vez nesa muller? Non sei que oculta, pero oculta algo. 3 ases. Polo poder desta muleta, polo poder do inmortal feiticeiro que o creou, polo poder que os meus devanceiros me legaron e polo poder que goberna sobre vivos e mortos, eu convoco vos, espíritus errantes entre a vida e a morte.